A 9 de outubro de 2025 vimos unha vez máis a denunciar violencia institucional con Martiño Ramos Soto como triste protagonista, outra vez, dende que foi ratificada a súa sentenza por o Tribunal Supremo. Este señor non se presentou para cumplir esa sentenza. O que vimos a denunciar aquí é o desamparo institucional que por parte da xustiza se ten cometido, por desgraza, en outros moitos casos, pero neste moi en concreto, porque este proceso xudicial remóntase a setembro do ano 2021, un proceso longo, tedioso, agresivo, hostil, de cara á vítima, que recordemos que naquel momento era menor de idade. En ningún momento se contempla ningunha medida cautelar para manter a súa vítima e ao resto potenciais vítimas deste agresor, porque sabemos que onde captou a esta rapaza foi dende o seu posto de traballo. E como ben podedes recordar, hai pouco máis de un ano, a Marcha Mundial das Mulleres dábamos unha rolda de prensa denunciando que a Xunta de Galicia e a Consellería de Educación non fixera nada para retirar a este señor da docencia. E gracias ao movemento feminista organizado da cidade de Ourense, en colaboración coas nais, coas familias do centro de CEA e do CEIP Prácticas, onde naquel momento se iba a reincorporar, xuntámonos e exiximos que eso non se dera así. Sabemos que neste caso as institucións, tanto a xudicial como a Xunta de Galicia, estaban sendo cómplices do agresor e facilitando que este depredador volvese a delinquir e volvese a abusar e a agredir a crianzas. Eu creo que dende outros lugares do mundo agora están mirando cara a Ourense, abraiándose de como o sistema falla unha e outra vez, non só as mulleres, senón as crianzas. Basta xa de violencia institucional, basta xa de violencia xudicial. A Marcha Mundial das Mulleres non é un colectivo punitivista, pero sí exiximos seguridade para as crianzas, para as mulleres e para as familias. Esperamos que o tratamento que si suceden estos casos se dá por parte da prensa non se xa tan nefasto como que unha vez máis tivimos que ler no diario La Región cando se pormenorizaba cada un dos detalles terribles de como foron esas agresións e unha vez máis revictimizamos a esa muller que hoxe día xa é maior de idade, que é absolutamente innecesario que para poñer o foco no señor que escapou teñamos que volver a ler e ela teña que volver a asistir a un tratamento por parte da prensa absolutamente terrible.